na escola, cando eu empecé a escola, sempre me din que eu dicía o meu nome completo. O meu nome completo é María del Pilar Mariño Suárez. E daquela, os nenos viñamos solos á escola, non nos traían nosos pais, pero viñamos en grupo, éramos moitos nenos na aldea, había moitos, e viñamos andando solos, íbamos, e de todo, non como hoxe en día, non? Os meus pais, porque tiña menos responsabilidades que nós, a festa era do mellor, e pois nós agora temos que estudar, que sí que é verdad que temos máis salidas nos estudios, pero pasaban yo mellor. Aquela pegábanos, dábanos nas mans, correadas, pegábanos, poñíanos con libros, moitos cas mans en cruz e con moitos libros nas mans como castigo. O negativo da época da época antigua é que os profesores tiñan a liberdade de pegarte cando facías algo malo e ademais mesturábanse todas as idades nunha mesma clase e actualmente hai unha mellor calidade de educación e os profesores non teñen esa liberdade que tiñan antes. Vivías cun pouco de medo. Medo non é medo en por sí, pero medo na escola é medo porque tampouco podías dicir que fixeras algo mal, senón na casa volvíanche a berrar. Tiñas demasiadas responsabilidades, por exemplo, se eras o maior dunha familia, o fillo maior, tiñas que coidar dos irmáns e todo isto, e agora o negativo é pois que co avance da tecnoloxía pois estamos moitísimo máis pendiente deso do que se facía antes. Lembro-me que tamén daquela tampouco había o tema que hoxe en día o bullying, pero había, porque realmente facían burla de ti, pero ti seguías calando sempre. Para min a mellor época era onde todos saían á rúa, non quedaban nas súas casas aí co móvil, aínda que non me gustaría en sí toda esa época onde non había tanta liberdade de expresión e al final a que quedaban na casa tiñan responsabilidades eran as mulleres e os homes a traballar. A estrícula, a corda, o pañuelo, a goma, a saltar, e que máis? Cos tiratacos tamén por aí por o monte, tirachinas. Agora hai moito máis avance tecnolóxico na educación, mellores formacións, eso sí que é verdad que é un avance na vida, pero bótase de menos esa libertade de salir, de botar os días na calle, de ter festas tolas como che contan. A panda, chamábamos a panda. Saltar encima dunha fila de xente a baixada, era a panda. Este é Josefa, a de tía pura Josefa. No, porque Josefa é máis nova que min e non pode ser Josefa. É Josefa? No, é Josefa. Non pode ser Josefa, non, Josefa non foi abaixo á escuela. Aquí? No, pero non. A ver, eu non penso que sea nin algo malo nin nada bo. Só penso que foi pues, un cambio. Xa, pero me refiero, para despois o cambio ali como faz? Pois mira, o que quería